No ia mellora o campo municipal Julio Mato Matito, nova aerotermia, cuberta e vestiarios renovados e pistas de atletismo limpas. O investimento busca garantir comodidade e seguridade para xogadores e xogadoras. O Concello de Noia presentou esta mañá unha serie de actuacións de mellora no campo de fútbol municipal Julio Matito Mato, cun investimento total que rolda os 60.000 euros. Entre as actuacións máis relevantes destaca a instalación dun sistema de aerotermia para mellorar a eficiencia enerxética e garantir o suministro de auga quente nos vestiarios. A obra principal que se levou a cabo foi a instalación dunha aerotermia que permite a reducción, digamos, do coste que se estaba levando a cabo, digamos, no quecemento da auga para os vestuarios. Antes utilizábase un mecanismo eléctrico porque se deixou pudrir o sistema de placas solares que había instalado. De feito, houve que retiralo porque estaba nun estado lamentable e se estaba tirando do sistema eléctrico. O Concello de Obras detallou o investimento realizado e o financiamento obtido a través dunha subvención da Xunta de Galicia. Segundo explicou, a subvención autonómica ascendeu a 30.000 euros e permitiu financiar parte da instalación, que tamén se levou a cabo no pabillón Agustín Mourís. Correuse unha subvención da Xunta de Galicia por importe de 30.000 euros para, bueno, que tamén englobou, digamos, que a instalación da aerotermia no Agustín Mourís, que xa quedou instalada no mes de xuño. E a partir de aí nos, pois, digamos que fixemos a contratación desta máquina aerotermia. En total foron 30.000 euros para as dúas e aquí gastouse 48.000 euros. Ademais, acometeuse a reparación parcial da cuberta das instalacións, que presentaba filtracións graves dende hai anos e unha serie de melloras nos vestiarios, algo que a veciñanza e os propios xogadores viñan demandando dende hai moito tempo. Fixemos tamén unha actuación na cuberta de parte das instalacións porque había importantes filtracións e estaban dando xa problemas graves e, por outra parte, tamén se modificou e se fixeron melloras nos vestuarios. Era unha demanda tanto dos xogadores como das xogadoras e incluso das súas familias que os estaban vendo pois en un estado moi deteriorado. Así mesmo, tamén se actuou nas pistas de atletismo anexas, onde se realizou unha limpeza integral e se procedeu ao ancoraxe da colchoneta de salto para mellorar a seguridade. Outras melloras inclúen a ampliación da cobertura dos banquiños, que xa resultaba pequenos para os equipos, e pequenas intervencións complementarias nas instalacións. Decir que tamén se limpiaron as pistas de atletismo, era unha limpeza que tiña moitísima falta porque levaba moitísimos anos sin facerse e se anclou, por exemplo, a colchoneta de atletismo. Tamén hai algunha outra actuación un pouco máis pequena, pero non menos relevantes, como é os banquillos, que se lle aumentou a cuberta porque xa se estaban quedando pequenos. Dende o goberno local sinalan que estas actuacións supoñen un paso importante na mellora das instalacións deportivas municipais e aseguran que seguirán investindo para modernizar e garantir a seguridade dos espazos públicos deportivos.